Covid e non Covid, hoxe imos regueifar. Regueifaremos, pero cunha máscara, pois temos que tela posta ata para merendar. La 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 leiro, la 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 leiro, la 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 leiro, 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 la. A máscara nos protexe deste virus tan mortal. Loitaremos sempre xuntos para podelo derrotar. Polo virus morre xente que queremos de verdade. Non me gusta ir ao cole por medo a contagiarme. La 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 leiro, la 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 leiro, la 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 leiro, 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 la. No cole hai moitas normas e cumprimos case sempre. Máscara e máis distancia porque somos moita xente. Máis distancia cos amigos, confinados sen sair. Non me abrazos nin bicos, nin festas para onde ir. La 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 leiro, la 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 leiro, la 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 leiro, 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 la. Agora fica os abrazos, ámonos virtualmente. Cos ollos dámonos bicos e abrazos coa mente. Ás 11 estamos na casa porque hai toque de queda. Temos que cumprir as normas porque é o que nos queda. La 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 leiro, la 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 leiro, la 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 leiro, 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 la. Estamos máis en familia e iso tamén está ben. Facemos máis cosas xuntos e querémonos tamén. Pois entón non é tan malo, este Covid nos mostrou valorar máis a vida e aprender o que pasou.